estamos casi nunha obra que podría corresponder a mitades do século XX. Non é tan actual como outros puderan pensar. E por qué? Pois porque foron as vivencias máis fundamentales da miña vida, aquelas do século pasado, quedaron aí presas na miña memoria, entonces son as que pinto na actualidade. Que sucede? Que en 5 anos, que prácticamente o que está aquí, aparte das obras dos inicios, non hai unha evolución hacia Nigures. É unha representación plana dunha idea que non evolucionou. He ido como lugar e ido en tempo tamén. Entón, cara extrema do eido, digamos que o sitio protexido donde estás a traballar ou donde vives, digamos que é a zona donde te escondes, non? En canto a percepción de eido como tempo, pois tamén é a consideración de que estás xa moi avanzado na edad e de que non son obras de cando tiña 20 anos, a pesar de que, bueno, hai algunhas aí. É a imaxe da figura humana a que me emociona personalmente, non? Para os paisaxes, pois, están as Nikon, están as Canon, hai unhas cámaras extraordinarias. E me encanta facer paisaxe, pero non son capaz de decir nada máis que o que fai unha fotografía, entendes? Sin embargo, coa figura humana non tratas nin pretendes de competir ca fotografía nunca, non? No meu caso. E, sin embargo, os resultados poden ser grandiosos sin necesidade de imitar a fotografía. Entendes? O sea, sempre hai algunha relación distinta ao modo de ver das persoas con respecto ao realismo. E, bueno, todas son resultados dun estado de ánimo diferente. É moi curioso, pero as grandes obras sempre salen dun estado límite na situación do pintor ou do artista. Son as dúas únicas pezas da toda exposición que anduveron durante anos viaxando por toda Galicia en un montón de salas. E a partir do ano 80 eu deixei de expoñer e de moverme, e prácticamente as obras que estaban feitas daquela década son hoxe a primeira vez que se expoñen. Hai unha diferencia enorme entre elas e o que fago actualmente, pero supoño que é claramente produto da edad, da visión do mundo desde aquelas hasta hoxe. Eu dominaba menos a situación, ¿no? Pero os resultados podían ser moito máis mágicos aínda que hoxe.
no futuro. Supongo que puede llegar todavía a un momento en que podendo seguir pintando e toda esa serie de cosas, pues chegas a facer cosas diferentes, máis próximas ao inicio que o que fago hoxe, eso non sei. Ojalá.